Tal vez unha das tarefas máis gratificantes á hora de prepararmos esta terceira gala do deporte foi reencontrarnos e reencontrarme persoalmente con preciosas lembranzas da miña infancia, seguramente tamén da infancia de moitos dos que estades aquí hoxe. Hoxe imos honrar a unha persona que a través da súa labor educativa abarcou unha implicación social que deixa recordos imborrables. Un mestre con letras maiúsculas, unha persoa con letras maiúsculas. Sin dúbida, un grande da historia deportiva desta terra, Santiago Pérez. Imos ver un vídeo que vos vai a ilustrar moi ben sobre este tema.
Elvis, a verdade é que esta gala é toda unha sorpresa, porque eu pensei que iba a salir o calvo da lotería e non saliu. Ele é coruñés, nado no ano 40. En 1961 foi xa o número 1 da súa promoción en Palencia como profesor especialista en educación física. Unha grande labor sociocultural sempre unida e educativa comeza nese ano no ano 66 coa construción do local social de Ser, logo convertido en teleclube. Os veciños aportan a maior parte das 100.000 antigas pesetas da inversión inicial. Logo consigue a pavimentación da praza e da pista desde o teleclube ata a Estrada Xeral no ano 1969, a electrificación desa pista. Desde ese teleclube promovéronse un gran número de actividades culturais e deportivas, moitas delas pioneiras na comarca. En palabras da época, Santiago Pérez decía que o teleclube debía de ser un dos medios máis eficaces para lograr o desenvolvemento sociocultural e económico dunha comunidade. Na escola de Ser, a labor de don Santiago aínda é máis intensa, si cabe. Canso de ver os nenos xogando pola estrada, cos perigos que conlevaba, proxecta unha idea moi ambiciosa, a construción do primeiro complexo deportivo que existiu neste concello. Sería para a escola de Ser, para os nenos de Ser, aínda que logo o disfrutou moitísima xente. A idea era unha peseta de cada neno, 30 nenos, 30 pesetas para empezar. Con esa modesta inversión, co traballo de todos os veciños e o impulso de don Santiago, foi tomando forma a pista polideportiva, o parque infantil e o campo de fútbol. En 1972, Ser contaba cunhas instalacións modélicas. Aínda que soe categórico, na vida hai dúas opcións, pasar por ela ou implicarse nela. Santiago Pérez implicouse ata a médula na súa sociedade e na súa comunidade. Pero aínda nos queda por expor o que para min é a maior aportación dunha persoa ou grupo de persoas ao deporte comarcal nos últimos 35 anos. A creación dos xogos escolares comarcais. O reto era importantísimo. Congregar a centenares de nenos, si é certo, centenares, antes había moitísimos nenos, de distintas idades ao redor da cultura e do deporte. Santiago Pérez, xunto cun grupo de mestres de Santa Comba, Negreira, A Baña e Mazaricos, artellan unhas competicións inimaginables para a época. Con poucos medios, con moi poucos apoios, con precarias instalacións, pero con moito traballo e imaginación, saíron adiante, impulsando unha educación no deporte que perdurou durante décadas, marcando a varias xeracións e a moitos dos que estades ou estamos os aquí. Os xogos escolares comarcais comenzaron a súa singladura en 1972 e tiveron como primeiro porto a localidade de Negreira. Constaban de 4 fases. Unha primeira fase cultural adicada á redacción e ao debuxo en diferentes categorías, según as idades, unha segunda fase adicada á pintura ao aire libre e logo viña a fase deportiva, primeiro con equipos dos colexios e logo con seleccións municipais competindo en atletismo, fútbol, baloncesto e voleibol. As grandes finais eran cada ano nunha localidade e as entregas de premios multitudinarias. As referencias na prensa tamén eran numerosas e extensas. A vida profesional de Santiago Pérez cambiou cando no ano 1975 é nomeado director do Colexio Nacional Comarcal Mixto de Santa Comba, logo bautizado como Barrié de la Maza, posto que ocupa ata o ano 1986. No colexio segue a súa fan por conseguir uns escolares con inquedanzas deportivas. Os xogos continuaron e ampliáronse en participantes e especialidades. Moitos nenos poden presumir de haber participado e disfrutado deles. Verdad, Elvis? Pois sí, eu teño que decir que fun un dos nenos da xeración dos xogos escolares. Eu creo que participei prácticamente en todo. En todo? Hasta en marcha.
En marcha. En serio, está en marcha. E continúas ahora, pero no de marcha, nada máis. Só teño unha pequena inquedanza. Nunca participei en dibuixo. Mira que debía de ser malo, No, eras un manta. Eras un manta e punto, botaronte fora. Pero as cousas como son. Bueno, tamén din poñeronte fora. A labor social de don Santiago tivo continuidade en Santa Comba, por exemplo, colaborando activamente na creación da cooperativa Sallas. Todo este traballo que lles acabamos de explicar ten unha particularidade, que está todo perfectamente documentado, cargado cun arquivo persoal fotográfico e de hemeroteca, como acabamos de ver, digno dunha exposición. Dende aquí, lle lanzo o reto, señor alcalde. Detrás, ou mellor dito, ao lado, desta labor cultural e deportiva hai alguén máis. Alguén diso, acertadamente, que detrás dun gran home sempre hai unha gran muller. Neste caso, non podería ser menos. Con don Santiago sempre estaba a súa dona Mariluz. Esperemos que xunto co diploma de honra do Consello Superior de Deportes, xunto co Premio Nacional de Educación Física e o gran número de premios que don Santiago ten na súa cuidada vitrina, teña un oco para este premio, para esta homenaxe que lle outorga a súa terra adoptiva. O espacio no corazón seguro que fai tempo que xa o ten reservado. O Concello de Santa Comba concede o seu premio Toda unha vida adicado ao deporte a don Santiago Pérez Rodríguez. Entrega o premio dona Milagros Lantes, delegada provincial de Cultura e Deporte. Recolle o premio o homenaxeado. Boas noites a todos, xa a moitos saludei a entrada personalmente, aos que non saludei a entrada saludo agora a todo o mundo. Quero dicir que para mí sempre foi un orgullo vir a Santa Comba, cando me nombraron para vir aquí un ano, ao chegar dixen, mi madre, onde me tocou exercer de maestro, no ano 66. Dixen, boto un ano e aquí escapo como un foguete. E non foi así. Me enamorei de Santa Comba no ano 66, dos xallas, dos amigos, das costumbres, de toda a comarca, e non só quedei xa un ano, senón ao ano seguinte, trouxen a miña dona, que antes mencionaron aquí, moitas gracias, e xa votamos en vez dun ano, ela 19 anos, eu 20 anos. E depois, aquilo que vin para ser maestro, xa, pois, acabei sendo concellal, maestro, director, xuez de paz, todo o que sobraba por aí me ofrecían a min, me iba a ver cara de parro, decían este, po, chavales. Con unha cousa, que agora os que me sucederon, os señores políticos agora cobran, pero eu nin cobraba na cooperativa, cobraba no colexio, eso sí, por eso vivía, pero xa sabedes que se pasaba máis fame que un maestro de escola. Eu tiña que vivir con aquel sueldo de fame, e no outro nin un peso. Así que aquelo foi terrible. Pero bueno, como decía, o pasei moi ben, teño un grato recordo, tanto é así, cos millores, todo o mundo sabe, cos millores amigos, cos que viaxo por todo o mundo, por toda España, e incluso acabamos comprando piso en Laxe todos juntos, son os meus amigos, maestros, compañeros de Santa Comba, que sempre os levei, os levo, os levarei no corazón. E facer, digamos que dúas aclaracións ao que se falou aquí. Unha, a señora delegada, agora que nos acabamos de presentar,
lle pedías fai un pouco, lle pedías que isto estaba moi caldeado, que a ver se lle daba un piso a estas instalacións tan magníficas, enhorabuena, enhoraboa a toda a corporación por haberlas feito. Dicía, a ver se lle daba un piso, pero, como vistes no vídeo, naqueles tempos facíamos nós todos de pico e pala, traballando todos os que estades por aí, os pais, as naes e todo o mundo. Moitos dos que están aí sabedes que collíamos tractores, íamos a buscar tractores de pedra e todas estas instalacións fixámolas nós de pico e pala. Ahora teñen a suerte xa cunha magnífica corporación de pedir para que as fagan de outra maneira, digamos, máis civilizada. E respecto á escola de tenis do Redondo, decir que xa 10 anos antes da escola de tenis do Redondo, que efectivamente foi unha gran creación, que xa o José Luis Cordeiro xogaba o tenis no ano 67 na escola de Ser, que foi onde inculcamos a afición. Bueno, de todas maneiras, o que quero decir que estou moi contento, sempre que veño a Santa Comba estou feliz e contento, e hoxe un día máis non podía ser menos. A todos, saludarvos colectivamente, me alegro moito de ver tantas e tantas caras de amigos, de alumnos, aunque algúns que lle cae o pelo, a mí eu sigo conservando, pero bueno, eso foi culpa deles, creo eu. Malas costumbres. Nada, darlles gracias ao Xuntamento de Santa Comba, ao señor alcalde, ao concejal, que tamén foi alumno, foron os dos alumnos, así que mira, que bello debo dir para que ocurrían todas estas cousas en tan pouco tempo, non? Ou en tanto tempo, mellor dito. Así que moitas gracias a todos, estou con vos, e sempre que me precisedes, agora xa non en plan político nin pedagógico, porque estou xa xubilado de todo, pois metedes con todos vos. Son amigo de todos, e o meu corazón, como dixeron aquí, queda con vos. Moitas gracias.